Ben, que rapidiño, xa estamos de volta da publicidade. Continuamos neste Malas Artes resumindo e isto da actividade cultural da capital galega dende esta factoría Compostela. E hoxe iniciamos esta segunda metade falando da noite máis curta, sí, dunha cita que tivo lugar esta semana no Teatro Principal, unha cita onde se nos presentaron 4 curtametraxes. Os seus nomes, O Morgado tivo un prezo, A culpa é dos pais, Ai Paulova e Eres demasiado bueno para mí. Nos, neste Malas Artes, estivemos cos directores e guionistas destas curtametraxes e isto foi o que nos contaron. Pepe Mansilla, Pedro Díaz e Fernando Sánchez son 3 mozos que esta semana protagonizaron en Santiago A noite máis curta, unha ocasión na que puidemos desfrutar de 4 curtametraxes. Unha delas, O Morgado tivo un prezo. O Morgado tivo un prezo é unha historia paseado no rural galego, unha historia de vinganza entre dous irmáns, de as rifas e as peleas que sempre soe haber, as disputas por cuestións de herdanzas. Marcos de leiras, meigallos de tirar ovos, todo iso. Eu creo que o que máis pode gustar é o que comentamos sempre, que é unha historia de que, sobre todo, a xente de aquí é unha historia moi nosa, é unha historia que a xente que o viviu, eu creo que vai a ver como que realmente o que pasa, non? Que son historias cíclicas, historias que sempre se repiten pero nunca teñen un final, historias que, pues, que todo o mundo viviu, incluso na súa familia, non? E que posiblemente, pese a que poidan parecer doutra época, quizáis historias absurdas e rifas absurdas, seguramente se repetirán ao largo dos anos, ao largo das xeracións. Comprocha, canto pides? Dame a tua parte, pantallero, carallo. O Morgado é unha herdanza incuestionable e tradicional que lle corresponde ao primosanito de cada familia. Mil homes, neste caso. Sabes de sobra o que valen estas leiras, eh? O que pasa é que eu nunca fui un trampulleiro nin un fala barato como a ti. Así que déixate de carallado. Unha curtametraxe que conta coa participación de 2 coñecidos actores, Suso Cortegoso e Miro Magariños. Aprendes moito con este tipo de xente, daste conta de que o esforzo a veces merece a pena cando coñeces pois a xente que che bota esta man, coa que aprendes tanto e, sobre todo, que mostra estas ganas, non? Por xente que estamos comezando, que non nos coñecía de nada e que simplemente con un guión e coas ganas que lle demostramos, pois as ganas deles quizáis incluso estaban por riba das nosas, entón, pois nada, con eso nos quedamos, sin duda. Outra das curtas que puidemos ver, Ai Paulova. En Ai Paulova, la historia es de un chico al que le deja un día su novia, Paulova, el chico se llama Fer, y el día se le repite una y otra vez y al final del día siempre le acaba dejando y él intenta hacer todo lo posible porque eso no ocurra. Y transcurre así todo el rato, el cortometraje. ¿Está todo bien, Paulova? Tenemos que dejarlo. Sí que es verdad que hay gente que le cuesta un poco más entenderlo a veces, el ver que se repite el día una y otra vez, que además metemos distintos elementos cada día, ¿no? Van cambiando cosas y tal. Pero yo creo que cuando llega el final del corto acabas hilando todo, ¿no? Y tampoco es muy, muy complicado, no queríamos hacerlo tampoco muy complicado. O terceiro dos filmes que protagonizou esta noite máis curta foi A culpa é dos pais. É unha historia que chega a todo mundo, pero que é moi complicado realmente, non? Porque é unha historia que fala, que está criticando a unha xeración, a nosa xeración, e fala de educación, e di que todos os problemas se poden arranxar dentro da educación, e ao mesmo tempo que fai unha crítica da xeración, acaba louvando tamén os pais, pese ao título, sobre todo a súa nai, non? É unha historia que é moi complicada de falar porque podería caer en tópicos ou caer no sentimentalismo final, pero pese a que ao final atrapa por eso tamén, por eso homenaxe a súa nai, é unha historia que a conta dunha maneira moi original. Eres demasiado bueno para mí foi outra das curtametraxes estreadas esta semana. Cariño, creo que tenemos que hablar. 4 mozos que prometen no mundo audiovisual e que de seguro darán moito e ben de que falar.